Moitísimas gracias. Moitísimas gracias. Somos o Grupo Vagos da Terra, o Grupo FOL da Asociación Vagos da Terra. Esperamos que nesta noite pasedes un rato moi agradable con nós dentro desta segunda xornada, dentro da Mostra Folclórica Internacional de Viveiro. Cada ano os reúne un montón de actividades a través da cultura e das artes tradicionais. Comezamos este concerto cun tema así un pouco tranquilo, melancólico. Queríamos facer un pequeno recordo a un gran rapaz e amigo que estuvo estes últimos anos acompañándonos desde a mesa de son e que desgraciadamente deixounos tráxicamente fai moi pouco tempo. Ele chamase Julio e iba para ele este tema, vale? E tamén aproveitamos para agradecer a todo o equipo de Lusón, Alfredo, David, que sempre están aí ao pé de un cañón. E ademais este ano temos ali na mesa a Tomás, un rapaz de Viveiro, que tamén lle queremos dar o noso agradecemento. Muchísimas gracias a todos. Seguimos, comenzamos con este tema, como vos decía, se chama Ida vai ao mar, e agora vamos a facer un pouco un recorrido músicas tradicionais de Rumanía e de Macedonia, con Xotis Romanés e unha canción tradicional macedonia. Logo iremos facendo un repaso por diferentes temas tradicionais galegos con diferentes tipos de ritmos, temas cantados. Esperamos que participedes con nos e que pasedes tamén con nos. Seguro que vamos a pasar en privado escenario. Moitas gracias a todos.
Moitísimas gracias, voltamos a Galicia con esta xota que se chama Betiña, para todos vos. Betiña, moitísimas gracias. Agora vamos a tocar unha canción que é bastante conocida, unha canción tradicional galega, Está da Morte, na voz de Ana Mateos e Pablo Gómez de Esqueira, que se chama Camariñas. Pasar por Camariñas
Vale, veña, vamos a darlle un poquillo máis de ritmo a isto con esta peciña animada, se chama Santiago de Cuba. Vamos, Ángel, dale caña.
Hola, continuamos ahora con un paso doble que se llama Paso Doble de Mayou. Ángel e Laura, dous grandes gaiteiros. Continuamos cunha xota que habitualmente facemos con o noso grupo de danzas, con Vamos a Terra, e levámola polo mundo adiante. Se chama Xota de Paradela.
Continuamos con outro tema, a voz de Ana Mateos, se chama... Vamos a dar tempo a Pablo para que cambie. Alalá de Muxía. Vamos agora con unha muñeira que o título non sona moito, chamase Finilla dos meus amores, pero aquí en Viveiro suele sonar moito porque acompañamos as majestades das festas de Viveiro, que son os gigantes e os cabezudos, así que seguro que vos sona a todos. Imos agora, Finilla dos meus amores.
Vamos a calmar un poquinho os ánimos ca Alborada de Verín. E despois desta alborada, vamos con outro tema tranquiliño, outro tema cantado por Ana, que é unha canción tradicional portuguesa, un arranxo que fixo Pablo Gómez Esqueiro, noso pianista, cantante, acordeonista, arreglista. Vamos, forte aplauso para Pablo, grandísimo artista. Pues ben, gracias ao seu arranxo e a voz de Ana Mateos, o acompañamento de Juan Salgueiro ao baixo, va a disfrutar este tema que se chama Gotiña de Auga.
Vamos agora con unha muñeira que se chama Muñeira de Ponte Sampaio. Seguimos con ritmo animado, unha polca que se chama Brincadeiro.
seguimos ca Muñeira, esta vez cantada, Muñeira de Sabaxanes. Tranquilizamos ahora un poquinho cun tema que se chama Lela. Está
Ana Mateos, fuerte aplauso. Bueno, vamos a animar un poquinho, porque xa nos estamos acercando un pouco ao final deste concerto de hoxe. Vamos agora con unha selección de rumbas. Animaros un poquinho. Ahora chegamos ao momento épico deste concerto, ao que lle van poñer voz ao noso guitarrista Juan Salgueiro e o gaiteiro, percusionista, etcétera, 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 Javier Pena, Bosa, moi conocido por todos vos. Chámase Muiñeira de Santo Amaro. Espero que cantedes todos con nós.
Hola. Bueno, eu creo que se lle olvidou de decir a José Miguel unha cuestión moi importante cando falou do noso realista Pablo. Eu quería pedir un forte aplauso para él porque acaba de ser pai, así que temos un futuro... Ese Pablo. Temos un futuro músico en ciernes que seguro que será brillante, que será relevo en moi poucos anos. Hola, boa. E nada, esta canción vai moi ben porque fala de curas, de santos e cousas desas. Señor cura, doutrina non ya sei. Dígame unhas cantijiñas que eu ya le predicarei. Señor cura, doutrina non ya sei. Dígame unhas cantijiñas que eu ya le predicarei. Bonita no mundo non deberá de nacer, porque fai como viste, todos a queren comer. Moza bonita no mundo non deberá de nacer, porque fai como viste, todos a queren comer. Ser solteiro é boa cousa e ser casado tamén. Deixarei pa cando morra pensar no que me convén. Ser solteiro é boa cousa e ser casado tamén. Deixarei pa cando morra pensar no que me convén. Por dicir viva San Roque, prendero no meu irmán. Agora que o soltaron, viva San Roque yo can. Por dicir viva San Roque, prendero no meu irmán. Agora que o soltaron, viva San Roque yo can. Un aplauso para os bailaríns que están animando o concierto. Un aplauso para eles.
Bueno, con esto rematamos por hoxe, así que simplemente agradecervos que estuveredes aquí, pasamos un bon rato todos, esperamos que vos tamén pasades un bon rato. Muchísimas gracias, vamos da terra. Vamos con un paso doble tradicional que se chama Danza de Carril. Agora na voz de Ana, le, le, le. Deixa-me
Continuamos con unha polca que seguro que vos sona porque o bailamos habitualmente no noso grupo de danzas, chamase Pasacorredorias do Choqueiro. Ahora sí que chegamos ao final, vamos a facer un popurri de música popular, empezando polo himno oficioso de Viveiro, que son 4 vellos mariñeiros, e terminando por un par de muñeiros, a muñeira de Cabana e, como non, a muñeira internacional, a muñeira de Chantada. Moitas gracias, espero que pasarades un bo rato.
ao menos tan bons como o noso. Mañá continuamos o desfile das nacións pola mañá, despois a recepción oficial das autoridades no conservatorio dos grupos participantes na mostra folclórica deste ano, e ás 10 da noite teremos un espectáculo especial México, co Ballet de México que participa este ano no noso festival. Sen máis, finalizamos con este concurso, pero agardamos todos que pasades un bo rato. Moitísimas gracias.